O Concello asume as obras de rehabilitación das estruturas da Chaínza para garantir a súa consolidación e sentar as bases dun futuro complexo que albergará dependencias culturais, museísticas e mesmo servizos turísticos. Hai un dos edificios que pretende adicarse a albergue turístico e para elo tramitáronse as autorizacións a través do GDR 25, o Grupo de Desenvolvemento Rural. Plantexouse a posibilidade de utilizalo como albergue turístico máis ou menos con 30 prazas para usuarios, de tal xeito que ese investimento suporía preto de 400.000 euros orientado á recuperación dun dos edificios que se atopa na parte posterior. Nos vindeiros exercicios, o Concello traballará tamén na busca de financiamento para habilitar nesta contorna a sede do Conservatorio, un auditorio e sala de usos múltiples. Un proxecto ambicioso que podería precisar de máis d'1 millón de euros de investimento. A directiva do Conservatorio de Música de Noia transmitíronos en reiteradas ocasións a necesidade de buscar un novo edificio, unha instalación que sea acorde á demanda actual. Entón, neste momento vanse a facer unha serie de melloras no edificio onde está actualmente o Conservatorio Felipe Paz de Carvajal, pero xa traballando co obxectivo de que ao longo dos próximos anos, evidente que iso é unha actuación que require de varias anualidades, que se podan implantar aquí o Conservatorio de Música e ao mesmo tempo facer un auditorio que dé servicio tamén aos veciños desta zona. Está previsto que nos próximos meses se convoque un concurso de ideas entre os estudos de arquitectura para definir polo miúdo os proxectos a desenvolver nestas instalacións municipais. Ademais das obras de consolidación que se están a acometer, o Executivo xa realizou traballos de acondicionamento da contorna como o empedrado, a limpeza dos ríos ou a restauración dun antigo lavadoiro.